Levo unha semana preparando o apartamento. Esta é a cociña con moita comida rusa para ti. Este é o salón e o cuarto máis importante. O dormitorio. Ven, ven. Ves? Contrátannos, gañamos diñeiro e agora temos o noso apartamento como prometeu Doroté. É todo para nós. Podemos dormir onde queiramos, podemos comer onde queiramos e podemos foder onde queiramos. Que queres primeiro, xantar ou sexo? Entendo. Ti dá o paseo e eu preparo a cea. E despois ti volves co viño. Que che parece? Escoita, sei que estás pasando por un momento moi, moi malo. E non sei por qué. Pero tampouco quero sabelo. O que quero que saibas é que te quero tal como és. E que sempre poderás contar comigo cando me necesites.